Os resultados do proxecto anímannos a seguir. Por iso, en febreiro de 2007, a nosa organización compañeira Entrichi e nós decidimos localizar novas comunidades en Tamil Nadu para continuar o traballo. É o noso obxectivo chegar agora a 32.000 persoas en 3 distritos de Tamil Nadu, en Trichy, en Thanjavur e en Karaikal, a zona afectada pola tsunami onde levamos traballando dende 2005. As necesidades están definidas, as actividades trazadas, o orzamento calculado. A comunidade agarda por vós, por nós. Precisamos, máis que nunca, o voso apoio como socias, voluntarios, voceiras, altofalantes e, sobre todo, como cidadás e cidadáns responsables que compartan con nós o obxectivo de que, para cambiar a situación das persoas pobres, compre cambiar o noso modo de vida consumista pouco respectuoso co medio e cos dereitos das persoas e buscar, dende Galicia, maneiras diferentes de relacionarnos con outros povos dende o positivo. Non hai tempo que perder. Sí,